Lidera a Malata, o Oviedo, un histórico. Un histórico, era un partidazo a priori, así resultou ser, ademais con victoria do Racing contundente, que, quen sabe, o gallase ya así, pode ser o punto de partida cara subir aos postos de arriba. Sí, esa reacción que se atisba que sí, chegará máis tarde ou máis temprano, pois canto antes mellor, non? Porque esta victoria ante un rival desa entidade vaille dar moitísima moral. Viamos, por certo, de entrada os aficionados do Oviedo, un montón, como sempre, aficionados nos desplazamentos. Ferrol. Espectacular o partido que fixo no primeiro tempo Pablo Rey. Primeiro, porque marca ese golazo no minuto 23. Eu creo que hai que explicar que Pablo Rey xogou mancado a mirán de parte deste primeiro tempo. Pero mira, vaya gol, Unha execución formidable. formidable. Aí Esteban, o veterano Esteban, 39 anos, nada máis e nada menos. Ex, entre outros, do Celta. Sí. E que vai fallar na xogada do segundo tanto. Córner de Pablo Rey, mide mal na saída Esteban, e o remate de Antonio xusto antes do tempo de lecer. Este gol foi decisivo porque curtou calquera capacidade de reacción do Oviedo. Un Oviedo que nas últimas xornadas leva recibido moitos goles. Pois iso é o que lle está a custar non estar nese liderado que perdeu despois desta xornada. Vemos nesta acción como o árbitro, que en principio daba o gol como válido, acaba anulando a indicación do seu asistente. Parece que con acerto, aínda que por pouco. Un Oviedo que, lóxicamente, buscou pouco a pouco a portería do Racing para meterse no partido. Aí o Paulo Ungueiro evitou que chegara ese 2-1. Aí tivo fortuna o Racing, o balón que non entra. Un Racing de Ferrol que tirou proveito da estrategia neste partido. A balón parado chegaba outro golazo de Marcos Álvarez no minuto 79 para agora sí sentenciar definitivamente. Sí. Gran gol. A execución tamén é espléndida por parte de Marcos. Se aí quizáis Esteban puido facer algo máis, non? Sí, debía estar un chisquiño máis cara ao poste por onde entra a pelota. E xa en tempo de aumento chegaban 2 goles máis, un para cada equipo. Este de Iván Forte para o Racing, que significaba 4-0, e logo outro de Cerveró para o Oviedo, para ese 4-1 definitivo. Un alivio, desde logo, para un Racing que precisaba un triunfo, e non só un triunfo, senón que fose convincente como foi este. Esta é das victorias que dá moral e que levanta o ánimo. Así o Racing agora pode respirar máis tranquilo, con 10 puntos na metade da táboa e con todas as posibilidades de iniciar esa reacción que deben levar o equipo racinguista, situacións máis altas na clasificación. Queda claro que era un partido importante, unha polo rival, outra pola situación que estábamos atravesando, que nos estaba costando ver portas sobre todo e conseguir vitorias. E a verdad que hoxe, aparte de que tuvemos moito acerto, non, nas xogadas de estrategia, que outras veces non foi así, penso que todo o equipo estivo moi metido durante todo o partido e demos o mellor que temos dentro, non? E tamén creo que hai que acordarse, darlle o mérito que ten o adestrador, porque sei que non o está pasando ben, non? Porque aunque parte da súa profesión pois está sendo moi criticado e hoxe, mira, unha das facetas do xogo que lle dá moitísima importancia, que podemos chamar incluso pesado, non? A hora de traballar a estrategia, pois mira, hoxe 3 goliños pois foron gracias a eso, e hai que darlle tamén o seu mérito que o ten.